A segunda edición do Salón do Vehículo Clásico en Expo Ourense superou todas as expectativas, tanto da organización como dos visitantes. Durante esta fin de semana, máis de 7.000 visitantes achegáronse ao recinto feiral e quedaron sorprendidos pola cantidade, calidade e singularidade dos coches expostos. Esta segunda edición duplica e supera os datos de participación da primeira e xa se pensa nunha terceira para o 2025. Pues aquí estamos en la segunda edición de la Feria de Ourense. Es el segundo año que nosotros también asistimos. Ya el año pasado estuvimos, aunque fue en una fecha pues más complicada. Y bueno, y al ser el primer año pues costó un poquito arrancar, pero en esta edición de momento muy contentos, mucha más gente, mucha más asistencia. Y entonces en el club nos decidimos a repetir y estar aquí. La verdad que hasta ahora contentos. Una manera de mostrar este modelo en concreto de Mercedes, que es un club que estamos por toda España, ¿no? Pero bueno, intentamos acudir pues a las ferias para dar a conocer el modelo, asesorar y hacemos salidas y concentraciones, pues explicar un poquito lo que estamos haciendo, y la manera de disfrutar de estos coches sin duda es conduciéndolos. Este modelo lo que tiene es que hay una diversidad enorme de motores, ¿no? Lo hay desde 200 diésel con 55 caballos, que a día de hoy pues casi causa risa de que son poquitos, aunque el coche se desenvuelve bien, y de gasolina hasta 280, de 185 caballos. Había un espectro en su época muy amplio de mecánicas, luego de podía ser 4 velocidades, 5, automático, de colores, había una disponibilidad en toda su vida, unas 70 y pico distintos, pinturas distintas. ¿Qué quiero decir con esto? Que es casi imposible en concentraciones, que a veces juntamos 50 coches, son las nacionales, llegamos a 100 unidades, muy difícil encontrar dos unidades exactamente iguales, por la tal variedad que hay de motores, colores, tapicerías y carrocerías, que hay cuatro distintas. Aquí se pueden ver, por ejemplo, tres, la berlina, que es la más vendida, el familiar y el coupé. Faltaría la versión larga, que eso hay poquitos, y bueno, algún año seguramente podamos traerlo aquí a Ourense también. Con esta nova cita consolidada, Ourense conta xa coa súa propia feira de clásicos e o seu punto de encontro na provincia, para o gran número de afeccionados ao motor. Os propietarios de clásicos tamén participaron neste evento, acudindo a él a bordo do seu clásico. E durante os dous días, o salón recibiu máis de 600 vehículos. Veñamos a presentar o noso club, Club Nipón Ourense, desde 2015. Eu levo tres aniños casi con eles, e a verdade é que son un grupo de compañeros que disfrutan dos coches, sobre todo coches japoneses. Estamos aquí no Salón Clásico de Ourense, esta é a segunda edición, e a verdade é que está moi ben. Este ano mellorou moito, temos moitísimo ambiente, coches de todo tipo, de todas as marcas, disfrutando do evento, a verdade, disfrutando aquí entre todos e pasando moi ben. Pues aquí, en concreto, no Club Nipón, temos coches japoneses. Todos son de ali de procedencia, fabricados en diferentes zonas, pero a marca é de ali. Neste caso, por exemplo, traigo un MX-5 NEA, que é un coche clásico xa, do 89, o primeiro modelo que sacou Mazda desa marca, é dicir, o MX-5, máis conocido como Miata tamén, pois. Nesta segunda xornada tamén se entregaron os premios do primeiro concurso de elegancia do Salón. O gañador na categoría de xurado profesional foi o Standard 10 de 1934, de José Manuel Filloi. En a categoría de votos públicos e en rede, o galardón foi para o Datsun Fairlady 240Z de 1971, de Aitor Rodríguez e Uxía Blanco, con máis de 850 me gustas. Para figurar en el cartel. En este caso, propietaria del 240Z, el Fairlady, un Datsun, y sí que es el primer año que me presento el coche al Salón de Clásicos, y por novedad en el concurso de elegancia. Este coche pues es del año 71 y bueno,
hace poquito que está por Orense, pero bueno, tras una ardua búsqueda por conseguir el coche, pues se ha presentado aquí. Y bueno, pues aparte de lo visto, ¿no? Que es un coche con su elegancia, con su gusto, al final pues acaba enamorando, ¿no? Y vine a esta feria con dos coches clásicos. Uno ha sido el elegido por el jurado como ganador del premio de elegancia. Y les puedo hablar un poco de él, que es un Standard 10 del año 1934 y ha sido reconstruido en su totalidad. Tardó 7 años en hacerse. Y bueno, es un coche inglés y la verdad es que es una joya. O sea, yo agradezco todas las acciones que pueden hacer como espourense para reunir coches y clásicos que son difíciles de ver en la calle, son difíciles de que la gente tenga acceso a ellos. Entonces, en una feria como esta, pues cualquier persona puede ver lo que era un coche hace 90 años. Es algo bonito, algo que podemos transmitir a nuestros hijos, a nuestros nietos. Y es eso, es una afición y vale muchísimo, ¿vale? Agradezco también al jurado, aprovecho para agradecer al jurado y a Espourense por haber hecho el evento y al jurado por haber elegido uno de los dos clásicos que traje. También en esta última jornada entregaronse los premios do Rally Slot Cidade de Ourense Classics, no que participaron más de 100 jugadores, e do primeiro campeonato de Classic Sim Racing organizado por la empresa ourensá Xogón, que marcó los tiempos de 270 jugadores. Fue una final emocionante, narrada por el youtuber Mario Soler, en la que los finalistas corrieron con un alpinche virtual. O ganador fue ourensán Martín Vázquez. Nas dúas probas colaboraron a Concellería de Xuventude do Concello de Ourense. O próximo evento da Feira Espourense también está relacionado co sector do automóvil, xa que a vindeira semana, do 12 ao 14 de abril, o recinto acollerá o 6º Car Outlet Ourense, que se organiza conxuntamente coa Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, ACAUTO. A Festa do Pulpo traspasa fronteiras e por iso foi declarada de interese turístico internacional no ano 2022. Así, dentro desta internacionalización, o Carballiño está traballando nun convenio de irmanamento coa localidade de Noventa Padovana, unha pequena cidade italiana de aproximadamente 10.000 habitantes, que está estratégicamente situada a 35 km de Venecia. Foron os italianos os que se puxeron en contacto co Concello do Carballiño e así estableceuse a comunicación entre Dravide, La Felice e o Concelleiro de Comercios e Feiras. Pois puxeronse en contacto conosco, en este caso pois, atendimos a súa petición. Estás en un trámite, a población é 90 Padovana, que é unha población de 10.000, sobre 11.000 habitantes, ao lado de Venecia, non? O sea, bueno, pois o atractivo que ten a zona, pois nada que decir, non? Está a 33 km, a 9 km de Padua, bueno, pois verdadeiramente, pois esa representación que temos agora a nivel internacional, co carácter internacional da Festa do Pulpo, pois danos un bulo importante, non? Eu sei que neste momento xa en Venecia se fala da Festa do Pulpo do Carballiño, máme mandaron os vídeos, máme mandaron a... Sí, bueno, pois creo que é un atractivo turístico máis para bueno, pois esta nova edición da Festa do Pulpo que en principio vai ser dedicada a outra cousa.
90 Padovana tamén celebra todos os anos na segunda semana de outubro a Feira do Polpo. Foi unha festa con gran afluencia de público, atraccións, concertos e unha variada oferta gastronómica, na que o polbo é o prato principal. Aínda que compartimos un producto típico, a forma de traballar con ele e preparalo é moi diferente. Os italianos víronse atraídos pola festa e, sobre todo, pola tapa de pulpo máis grande do mundo, confirmando a existencia dunha representación da comuna na vindeira edición. O número feito é que, en este caso, David, que foi a persona que se puxo en contacto comigo, é o concelleiro de Comercio e Feira, dice que está moi ilusionado en chegar xa canto antes aquí a Carballiño e ver ese plato gigante que, como ben sabes, as nosas pulpeiras e pulpeiros do Carballiño de Arcos, pois o facemos aquí o martes da Festa do Pulpo. Entón, en principio, traen a reserva para estar ese día. Logo ven se teñen a posibilidad de quedarse para o propio día da Festa do Pulpo ou non. E logo, reciprocamente, tamén asistiremos nos a Festa do Pulpo que teñen eles ali en Padua, que é totalmente distinto o pulpo ao que facemos nós. Son pulpos pequenos, fanos con moitas allo, perejil, incluso viño tinto. Parece ser que en Venecia non lle fan o viño tinto, en Padovanas pois si o fan. Bueno, pois son costumbres, pero bueno, a festa ali tamén é impresionante, claro. Recibimos uns vídeos dali, o carácter económico libre sí que é forte. Para o Carballiño, ter o carácter internacional é un orgullo, pero o traballo e as irmandades como estas son moi importantes para axudar a mantelo. Este será un paso máis para incidir na súa repercusión mediática. O que falamos, principalmente, que internacionalmente a Festa do Pulpo, xa que ten este carácter, porque me comentaban a min na Secretaría de Estado, tamén quero agradecer muchísimo a Xunta de Galicia, que tamén estuvo aí apoiándonos nas iniciativas para conseguir, cando a unión fai a forza, non? Eso foi o que se conquiriu, pero sí me dixeron que non é solamente que che den a categoría de carácter internacional, senón o mantela. Entón, bueno, pois para mantela temos que mellorar en moitas cousas, vámoslo facendo pasiño a pasiño, bueno, pois esperemos que esta sexa mediáticamente unha delas. Expo Ourense acolle esta fin de semana, entre o 12 e o 14 de abril, o 6º Car Outlet Ourense, que ofrecerá as mellores oportunidades do mercado de vehículos de ocasión e segunda man, con todas as garantías que brindan os concesionarios oficiais. Trátase dunha cita coorganizada entre Expo Ourense e a Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, ACAUTO, que reunirá un total de 24 marcas representadas a través de 15 concesionarios asociados. Neste 2024 cumprimos o 10º aniversario da cooperación entre estas dúas entidades, unha colaboración que se foi estreitando co tempo e que nos leva a organizar xa 3 citas ao ano. Este fin de semana, entre o 12 e o 14 de abril, celebraremos esa 6ª edición que representa a un sector, o da automoción, cun forte peso na provincia, na nosa provincia, tanto a nivel industrial de comercialización e tamén de paixón por automobilismo, como puido verse claramente a pasada fin de semana, cando celebramos a segunda edición do Salón do Vehículo Clásico, que tivo unha excelente acollida por parte do público ourensano. Trátase dunha cita vencellada a un dos sectores comerciais de maior peso na nosa contorna, o da automoción, no que se reunirán máis de 400 coches con ofertas moi especiais. O obxectivo desta cita é cubrir todas as gamas e modelos para adaptarse ás necesidades e preferencias dos clientes ao mellor prezo.
Ofrece 400 vehículos que representan os 4 eixos do mercado de ocasión. Os kilómetros cero, os vehículos de servizo con antigüidade de ata un ano e 15.000 kilómetros de media, seminovos e de ocasión. Evidentemente, este Carolet para nosotros como sector es fundamental y estratégico. Actualmente, uno de los problemas fundamentales que tiene el sector de la automoción en Orense es el envejecimiento que tiene el parque que está circulando en Orense. Es el más envejecido de Galicia y uno de los más envejecidos de España. Tiene más de 16 años de antigüedad, lo cual supone que para nosotros, desde el punto de vista sectorial, es fundamental que este tipo de actividades las relancemos y las potenciemos. Actualmente el mercado de coches de segunda mano está creciendo, el número de transacciones que se producen de coches de menos de un año cada vez es mayor, pero donde verdaderamente está creciendo el sector, porque si lo depuramos y eliminamos aquellas transacciones que se realizan entre empresas y solo nos quedamos con las transacciones que se realizan entre particulares o entre empresas y particulares, un sector o un segmento que está creciendo muchísimo es el de 3 a 7 años de antigüedad. A ocasión ou mercado de segunda man converte xa na primeira opción de compra en Galicia. En este salón ofrecemos a oportunidade de atopar un coche a bo prezo e con todas as garantías que ofrecen os concesionarios oficiais. Caínda que leven por diante a marca dunha multinacional, a meira grande parte deles son empresas ourensas, co capital daqui e xeradoras de numerosos postos de traballo na provincia. Este salón representa a mellor oferta en Galicia en vehículos de ocasión, seminovios, xerencia e kilómetro cero, que contan con inmellorables condicións, xa que non só no prezo, senón tamén en financiamento, seguro e outros servicios engadidos, e, por suposto, coa garantía e solvencia que ofrecen os concesionarios oficiais. O concelleiro de Persoal e o alcalde do Carballiño celebraron hoxe unha mesa de productividade relacionada cos traballadores municipais, tanto no relativo á actividade lineal como a gratificacións. Neste encontro tamén estiveron presentes os representantes sindicais que están presentes na Corporación Municipal. Nada, hoxe temos simplemente unha mesa de productividade. A nosa idea era facer, bueno, mesa de productividade, empezar a tratar o tema de emergencias, pero, bueno, dixéronnos que o ideal era o tema de emergencias, tratalo en mesa aparte. Hoxe simplemente se vai a falar na mesa en esta mesa o tema da productividade, pois, aquí do tema dos traballadores do Concello, tanto a productividade lineal que se reparte entre todos os traballadores do Concello, como o que é unha productividade ou gratificacións específicas das que ten o Concello, pois, un pouco a man a repartir entre os traballadores que le estima. Reunirnos, alcalde, concelleiro de persoal e representantes sindicais de cada un dos sindicatos que están presentes en esta corporación municipal e nada, simplemente tratar ese tema pouco máis. Hoxe tamén quixeron deixar pechada a data para a mesa de negociación co Servizo Municipal de Emerxencias. Segundo o concelleiro, seguramente non sexa unha mesa única, senón que terán que ter varias sesións para tratar en específico todos os temas pendentes con este colectivo. A vontade do Concello é a de chegar a un acordo no que ambas partes saian gañando. Tamén vamos a falar, incluso hoxe vamos a intentar deixar atado a próxima fecha para o que xa sí sería a mesa de emerxencias con representantes ou delegados sindicais e pouco máis. Despois xa para as próximas mesas xa vos iremos informando. Posiblemente a de emerxencias non sexa unha mesa sola, posiblemente teñamos que facer 2, 3, 4 mesas as que se necesiten, pois, bueno, a nosa idea é donde o Concello pois, chegar a un acordo cos sindicatos e, como en todas as negociacións, non? Nin todo para ti, nin todo para min, chegar a un acordo donde todos saíamos gañando. Esta mañá o Concello do Carballiño acolleu a presentación da Ruta das Tapas na súa edición de primavera. Como nas últimas edicións desta tempada, participan 6 establecementos hostaleiros que preparan os seus mellores pratos este venres, o día 19 e o día 26.
Os premios serán unha visita con maridaxe en Pazo Tizón e en Estrella Galicia, e para o gañador en 9 amigos máis. Tamén Povarelo porá a disposición unha estancia en hotel con maridaxe, tamén neste caso de Bermú. Bueno, agradecer principalmente ao CCA pois a súa colaboración todos os anos en estes eventos, aos locales participantes, Raquel por Pazo Tizón, porque tamén sempre están aí colaborando, o mesmo Roberto por Estrella Galicia, Delfín, en este caso, por Povarelo, que incluyese, añádese a esta iniciativa. Bueno, decir que os premios consisten en un caso das bodegas de Pazo Tizón e de Estrella Galicia, pois é unha visita con maridaxe na bodega, no Museo de Estrella Galicia en Coruña, para 10 personas, o que lle toque, máis 10 amigos que el considere, como xa se fixo na última edición, que verdadeiramente pois foi un espectáculo. Tamén o mesmo en Pazo Tizón. E Povarelo, pois, a permitir pois unha estancia en un hotel. Agradecerlle tamén esta iniciativa. Sempre desde Carballiño, Centro Comercial Aberto, un placer colaborar con esta edición de Rutas de Tapas de Primavera. Tócame contar un pouco a parte do cliente, como fai para participar nesta ruta. Por suposto, o primeiro é que vayan a degustar todas as tapas, por suposto. E despois, en cada local, van a recibir unha papeleta donde aparece información de todas as tapas e no reverso desa papeleta teñen que sellar todos os locais que visiten. Si visitan os 6 locais que participan nesta ruta, despois depositan esa papeleta en calquera deles e participan no sorteo de eses premios que, como ben dixo Manolo, pois son maridaxes e visitas especiais tanto a Pazo Tizón como a Estrella Galicia e por parte dos compañeiros de Destilerías Miño, de Povarelo, pois tamén ese viaxe, esa estancia nun hotel e tamén un maridaxe de vermú para un máis 9 tamén, non? Entón é super fácil, en todos os locais van recibir esa papeleta que a pidan, si se lle esquece, porque si temos moi xente a veces se nos esquece. Pois convidáronos a patrocinar a Ruta das Tapas de Verao, sempre estamos a punto para calquer cousinha que sea para o povo, ou apoiar este tipo de iniciativas, tanto o hosteleiro como o concello, como CCA, nos máis estas dúas firmas colaboradoras, Pazo Tizón, Estrella Galicia, o Bermú, pois, é algo máis, patrocinamos co Bermú, é algo máis que tamén se pode incluir na Ruta das Tapas, porque hoxe un Bermú tomas a calquer hora, en calquer momento, aparte está detrás estes profesionales da cociña e tal, con maridaxe que nos fan, pois, é algo excelente. Vamos colaborar este ano, po ganador, unha estancia nun hotel para dúas personas con desayuno buffet. Eleximos un hotel que está en Cangas, que é o H4, e aparte deso, a primavera provoca moito a terraza, e con estas tapas que fan os profesionales, pois, como non, a maiores, a persona ganadora, un maridaxe, unha vermutada para 9 invitados máis que elixe esa persona en o local que escolla, cun bon maridaxe para tomar esos vermús e que disfruten do noso vermú de aquí de Carballiño. Vale, é un placer colaborar con todo isto. Estamos a disposición da hostelería do Concello para calquer iniciativa. Vale. Dende Pazo Tizón e Estrella Galicia, un ano máis amosaron todo o apoio como patrocinadores deste evento. Animan a todos a desfrutar desta ruta ofrecendo magníficos premios. A continuación, tamén lles deixamos a oferta de tapas de primavera que poderán desfrutar. Desde parte de Pazo Tizón estamos encantados un año más de poder colaborar con estas iniciativas y aparte de animaros a todos a que salgáis a tomar una tapa, pues que la acompañéis de un vino como es Pazo Tizón. Un año más estamos aquí colaborando con esta ruta de las tapas. Como dijo la compañera, pues aparte de salir a tomar unos pinchos, pues nada, tanto con cerveza como con vino, podéis disfrutar de esta ruta de las tapas.
Buenos días. En esta ocasión, Casa Pituxo presenta Rollitos de Primavera. En esta ocasión, el caserío presenta una tapa de salpicón de marisco en una tartaleta casera. Hola, buenos días. En esta ocasión, Viños de Tapas presenta tallarines con langostinos y tostones de plátano. Hola, buenos días. Fuchela en esta ocasión trae un pulpo en tempura con puré de patata. Soldado en esta ocasión presenta una ensalada templada de gulas, aguacate y fresas. Buenos días. Ernesto Patibar presenta una tosta de queso de arzúa con piquillo confitado de anchoa. O Club AED de Patinaxe traerá esta fin de semana, venres, sábado e domingo, un curso de tecnificación de patinaxe artística. Serán tres sesións nas que contarán cun mestre de altura, o coach internacional e tres veces campeón do mundo, Luca Lucaroni. Haberá grupos reducidos por niveis con preparación física, interpretación e expresión corporal e flexibilidade. Estamos presentando a estadía de no Carballeño ao longo de toda esta fin de semana dun top moi top da patinaxe artística, Luca Lucaroni. Luca Lucaroni é o Messi da patinaxe artística, segundo lle chamaban en Argentina o día da súa última competición. Competición internacional na que ese día foi cando puxo o punto final a súa trayectoria. Vale, Luca Lucaroni ten 13 títulos mundiales consecutivos, mayoritariamente na modalidade de parella senior, xunto a súa compañera Rebeca Tarlasi, que é outra moi grande da patinaxe artística, ca que conseguiu revalidar o ouro mundial dende o ano 2014 ata o ano 2021. Nos precisamente tivemos a sorte de ao día da presentación do grupo de show do Club AEDE de poderla disfrutar no trofeo Cidade de Burgos. Luca Lucaroni exerza agora mesmo de adestrador en Roma, da clínicas e tecnificacións por todo o mundo con unha apretadísima axenda. No Carballeño vai estar preto de 3 días, vai impartir 20 horas de clases. Dendo venres ás 4 horas, que será ás 4 da tarde, que será cando de comenzo a tecnificación, ata o domingo ás 20 horas, que será cando botemos o telo, non? Estas mesmas horas son as que van a adestrar as nenas no apartado de patinaxe artística, as nosas patinadoras, e a tecnificación ademais conta con outros apartados, que é o apartado de flexibilidade, o apartado de interpretación e expresión corporal, e o apartado de física. Con isto pretendemos ser o máis ecléticos posibles e introducir novas ramas que axuden as propias nenas. A concelleira de Deportes deu as grazas ao clube polo traballo e por apostar polo deporte. Están acadando grandes éxitos con esforzo e dedicación, e dende o concello amosaron o seu apoio para seguir levando a cabo eventos como este. Sempre darlle as gracias a que é un clube que está disposto a traballar sempre por este povo e polo deporte. Entón, están a facer un traballo que bueno, xa nos gustaría moitos conseguir o que están conseguindo, o que están acadando co clube, xa non só aquí en Carballeño, sino que agora xa están extendidos hasta noutras vilas importantes. Entón, desde aquí darlle as gracias, porque sabemos o traballo que conleva todo isto, é un traballo non dun día nin de dous, sino é un traballo de todo un ano, e estas cousas, organizar estas cousas, leva ainda máis traballo, se cabe. Entón, bueno, un curso a nivel de Galicia, onde van a vir nenos e nenas de toda Galicia, e onde estará o campeón mundial de patinaxe, que é todo un luxo poder contar con él na nosa vila. A verdade é que
que no me canso de darle las gracias, tanto bueno, a Paloma, en este caso, que está aquí, que es vicepresidenta del club, como al club en general, a toda a directiva y a todos los componentes del club, incluidos a las nenas, por el esfuerzo que están a hacer. Espourense, en colaboración con la empresa especializada en informática y mercadotecnia digital, Digital Go, lanzan Inspiro, na súa segunda edición, o encontro interxeracional entre o tecido empresarial e os diferentes modelos formativos, tanto en Galicia como no norte de Portugal. Este encontro celebrarase o 18 de abril no recinto Feiral e o seu programa inclúe conferencias de expertos, encontros de Speed Networking e a exposición dos traballos finalistas do Certame de Proxectos Emprendedores. Que coorganizamos man a pan ca empresa ourensán Digital Go. Logo da boa acollida que tivo a primeira edición, volvemos a colaborar co obxectivo de consolidar este encontro no calendario de feiras e eventos promovidos por esta fundación. Inspiro é o segundo encontro interxeneracional entre o tecido empresarial e o ámbito formativo, que ten o obxectivo de vencellar a ensinanza co mundo empresarial de xeito bidireccional, é dicir, pôr en contacto as ideas e o talento dos estudiantes coa experiencia das empresas. O programa das xornadas Inspiro Meeting está disponible na páxina web do encontro. Contará coa participación de expertos que, segundo o fío conductor do emprendemento e a innovación, abordarán temas como aprender a vender o teu producto, experiencias de emprendemento de éxito, inteligencia artificial, entre outras. No certame de proxectos emprendedores participarán estudantes e emprendedores. Os premios para os gañadores serán en metálico. Hai 1.100 euros a dividir en tres categorías. E tamén inclúe a titoría por parte dun experto ou empresa. Canto este ano o programa, pois temos un programa moi variado. Todo ele é acompañado e conducido pois, por unha... Bueno, esa persoa que é Lucía Rodríguez, que presentou a televisión de Galicia, que xa contamos coa súa presenza o ano pasado, e, bueno, vai levar a bon porto pois, a primeira, digamos, conferencia inaugural que temos, que é Fernando Sánchez Salinero, que é de sobra coñecido, é asesor, consultor, coaching de moitas das empresas que temos no IBEX 35 e darános unha visión moi valiosa do importante que unha vez que temos a idea, unha vez que decidimos emprender, o importante que é de facer as cousas como é debido, desde o principio para despois non levarnos sorpresas. Despois pois, temos tamén a Iago Fra, que nos fará do importante que é xestionar o tempo, non só o día a día, nas tarefas. Pois, por exemplo, a Raquel Suárez, directora e fundadora de Suagongo, a Jacobo López, directivo do clúster galego do deporte. Teremos conferencias tamén sobre pois, inteligencia artificial, que tanto está en boga hoxe na sociedade, e tanto está tamén en boca pois, sobre todo do empresariado, para ver como podemos, digamos, introducilo nos nosos procesos ou introducilo sobre todo nesa... Como introducilo dunha forma correcta para non levarnos sustos o millor por descoñecemento destas novas tecnoloxías que ao final creo que hai que tamén apostar por elas. Para a súa posta en marcha colaboran tanto o eido educativo e formativo como o sector empresarial e tamén empresas privadas como patrocinadores, cuxo obxectivo encamiñase no emprendemento e desenvolvemento de novos proxectos. Pois para a Universidade de Vigo é unha honra participar nesta presentación na segunda edición de Inspiro, que máis que un evento se converteu xa unha plataforma nun gran escaparate onde confluen ideas, talento e experiencias para inspirar proxectos profesionais con creatividade, innovación e espírito emprendedor. A relación entre unha universidade e este concurso de proxectos de emprendemento é mutuamente beneficiosa, xa que ofrece aos estudiantes a oportunidade de desenvolver as súas habilidades empresariais, fomentando a innovación no noso campus. É unha ferramenta perfecta para estreitar vínculos entre a institución educativa e a comunidade emprendedora.
A idea é que xurdan da solución a eses retos novas ideas emprendedoras que entroncan moi íntimamente co que pretende tamén este proxecto Inspiro auspiciado por Digital Go. Moitísimas gracias, reiterar o agradecemento por contar co sistema de formación profesional. Agardamos moitos éxitos do talento do alumnado dos centros finalistas e, bueno, mencionar que a formación profesional é como un micromundo que dá resposta a todas as inquedanzas de todos os sectores productivos. As 26 familias profesionais son as que o alumnado ou a mocidade galega pois pode centrar os seus intereses e intentamos facer realidade os soños profesionais do alumnado galego. Esta mañá, o Salón de Plenos acolleu a presentación da inauguración dunha iniciativa posta en marcha entre o Concello do Carballiño e a Asociación Fotográfica O Potiños. Neste caso, a mostra será Detalles da Veracruz, unha homenaxe polo 150 nacemento de Antonio Palacios, o arquitecto desta obra. Esta actividade enmárcase dentro dun programa que está elaborado polo Concello do Carballiño en colaboración con diversas entidades culturais, coa finalidade de poñer en valor a súa obra. O concelleiro de Cultura sinalou a importancia de celebrar este aniversario e facelo dende esta terra. Para nós é importante por celebrar o ano Palacios, unha persoa tan vencellada pola súa obra ao Carballiño, unha persoa pois que foi capaz tamén pois de convertir unha vez falecido, pois tamén o Carballiño, pois nunha das súas grandes obras religiosas, e dende logo, pois que cando se fala dele en Galicia, tamén se fale do Carballiño. Vemos como ao longo do panorama nacional se repiten as homenaxes e os recoñecementos e os estudios ao redor da súa figura, vemos como no Carballiño tamén levamos feito pois charlas, se ainda veñen bastantes conferencias sobre a súa figura, roteiros, incluso pois documentales, incluso vamos ir aos colexios tamén para que coñezan a figura e a importancia da súa vida e a súa obra, e como non podía faltar Potiños, un colectivo que ten moitísima actividade, que traballa con moitísima intensidade, dende logo pois sempre está, penso, pois na cultura presente do Carballiño, e non podía faltar pois esta idea que tivemos que queríamos levar a cabo, que era aproveitar ese templo e poñelo en valor nun ano tan importante como é este, no que recolleramos esos pequenos detalles que a todos os veciños e veciñas se nos pasan cando vamos ali e entendemos, vemos como un todo a Veracruz, e queríamos eso, achegar outra mirada diferente a través da arte, da fotografía. O Potiños amosouse moi satisfeito co encargo feito polo Concello e co resultado. Trátase dunha compilación de 28 fotografías que estarán expostas no interior da Casa do Concello ata finais do mes de maio. Máis que nada, o que quixemos facer, habíamos falado desto, era buscar eses pequenos detalles que non están nas fotos dos turistas. O sea, quer dizer, calquer turista, calquera persoa que veña, fai unha foto da Veracruz, e, bueno, son exteriores, que son preciosas, todo eso, pero xa está moi, non digo que este moi vista, porque sempre, para nós, sempre é importante, pero sí que xa está un pouco reflexado nese tema. Entón, o que quixemos facer é reflexar eses distintos aspectos do templo de Veracruz a través de detalles pequenos ou grandes, pero resaltando un pouco quizá esas esquinas, esas oscuridades, esas reflexos. Creo que quedou unha obra bastante interesante. Son 28 fotografías que van estar expostas aquí hasta finales do mes de maio. Logo, como dixo Diego, pois entrará no circuito, digamos, que nos temos de dar nosas obras. Trataremos de levarla ao maior sitio posible para que teña maior repercusión e a maior visión posible. Solo corroborar que estamos encantados de participar como asociación en todo o que nos pida o Concello, deixar plasmados todos os momentos e cosas do Carballiño para a posteridade. Darlle unha vez máis as grazas tamén ao párroco que nos facilitou enormemente a nosa labura,
que subimos a Torre, que é un sitio que desde o que normalmente non se fan fotos, parece moito máis alta desde dentro que desde fora, e que seguiremos colaborando sempre en todo o que nos pidan. No. Este venres día 12 de abril, o Cineclube proxecta no Auditorio Manuel María do Carballiño a primeira película do director colombiano Andrés Ramírez Pulido, La Jauría. Deslumbrante debut tra la cámara que mereceu o premio da Semana da Crítica no Festival de Cannes, sendo tamén nominada como mellor película iberoamericana nos Premios Goya. Unha fonda reflexión sobre a condición humana e o impacto do ambiente na mesma. Mistura de drama e suspense rodada cunha sorprendente mestría. Os pases serán os habituais en sesións ás 8 da tarde e ás 10:30. Neste caso contamos cunha ópera prima, con un debut tras a cámara de un director colombiano que con esta súa primeira película, La Jauría, logrou unha enorme repercusión e un forte impacto, non? A película estuvo en Cannes, onde, digamos, na Semana da Crítica levou o premio dos críticos. Eu creo que é unha película que ten moitos valores, que está, digamos, rodada e dirixida con moita mestría para ser unha primeira película, non? É unha película colombiana, está ambientada, digamos, na historia de unhos rapaces que viven nun mundo un tanto marxinal, de delincuencia, se centra sobre todo na historia dun deles, e como intenta sair, escapar de todo ese ambiente, acaba en unha prisión reformatorio no medio da selva colombiana, e a partir da chegada de un dos seus antigos colegas, pois, bueno, vai evolucionando a historia e se van, digamos, plantexando toda unha serie de reflexións así moi implícitas, moi solapadas, pero moi certeiras sobre un pouco sobre a condición humana e sobre como que nós somos depende en gran medida moitas veces do ambiente e do entorno no que nos desenvolvemos, non? Eu creo que un dos grandes valores que ten. Os pases, como sempre, 8 e 10:30, en este caso van ir acompañados de subtítulos, inda que é unha película colombiana, porque a veces, digamos, a dificultade para entender a linguaxe de rúa ou, digamos, a veces o propio acento a veces complica un pouco a comprensión do que están, da información que se transmite entre eles, sobre todo cando falan os rapaces entre sí, e entón acompañaremos neste caso dos subtítulos, pero basicamente, bueno, para facilitar que ninguén se perda ninguna palabra, ningún xiro, ninguna expresión. Como sempre, no Auditorio Municipal Manuel María. Expourense abriu hoxe as portas do 6º Caroulet Ourense, que ofrecerá as mellores oportunidades do mercado de vehículos de ocasión e segunda man, con todas as garantías que brindan os concesionarios oficiais. Trátase dunha cita coorganizada entre Expourense e a Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, ACAUTO, que reunirá un total de 24 marcas representadas a través de 15 concesionarios asociados. Xa fai anos que participamos nesta feira e aproveitando para facer presentacións de vehículos novos que sacamos ao mercado. Este ano sacamos un novo modelo que é o iX2, en versión eléctrica, gasolina e diésel. É un modelo novo, moi distinto ao anterior e que esperamos que aproveiten para poder coñecelo, aínda que en esta feira en ocasión non vamos a poder telo aquí físicamente porque é solamente para vehículos de ocasión, pero bueno, temos outros modelos novos, como por exemplo pode ser o iX3, que xa é un coche que está en circulación, ou o X1, que é un modelo actual. Esperamos que aproveitedes para vir e que pasedes un bo día connosco e aproveitades a comprar. Unha vez máis vimos esta feria do Salón do Automóvil, xa son as cantas. E, bueno, especialmente o que vimos facer é presentar o novo CHR. Eso sí, liquidamos o noso CHR anterior, matriculado por o concesionario, con moi poucos quilómetros, xa que agora temos que empezar a matricular o modelo novo. Entón, especialmente, o objetivo deste salón é liquidar o anterior CHR.
Ofrecen 400 vehículos que representan os 4 eixos do mercado de ocasión. Os kilómetro cero, os vehículos de servizo con antigüidade de ata un ano e con 15.000 kilómetros de media, seminovos e o de ocasión. Invitamos a todo aquel que queira vir a visitarnos ao largo de todo o fin de semana e, bueno, que den por aquí unha voltiña, o mellor pode encaixar calquera dos nosos modelos. O horario de apertura do salón será o sábado dende as 10 da mañá ata as 8 e media da tarde e o domingo dende as 11 da mañá ata as 8 da tarde. A entrada terá un custo de 3 euros, sendo gratuita para os menores de 12 anos. E haberá tamén un servizo de ludoteca gratuito. O Club Deportivo Arenteiro afronta unha nova xornada de Liga e xa suman 32 das 38 dispostas no calendario. Neste caso, tocará viaxar por segunda semana consecutiva para enfrontarse mañá sábado ao Cornellá. No seu primeiro partido foi un 11 carballiñés quen se levou a victoria e ambos buscan agora sumar de 3. Bueno, partido moi duro, sobre todo por a situación clasificatoria que tiene el Cornellá ahora mismo. No está en un buen momento, tiene 34 puntos y que es cierto que ahora mismo la clasificación está fuera de sus puestos de descenso, pero está empatado con equipos que sí que están en esa zona. Ellos cambian el estadio donde van a jugar, van a Gabá, un campo de 96x53, sobre todo es muy estrecho. Nos vamos a encontrar un partido muy duro, mucho juego directo, mucho segundo balón. Ellos arriba pues tienen gente pues como Clau Méndez, Martenas, que son buenos en el juego directo y bueno en las disputas. Tienen tres jugadores en el centro del campo de mucho nivel, como son Armando, Tony Arranz y Caballero. Y tienen gente pues fuerte en el juego directo, fuerte en el balón parado. Y yo creo que tanto nosotros como ellos se van a adaptar muy bien a ese tipo de campo, a ese tipo de dimensiones, porque va a ser un partido pues muy duro, prácticamente a vida o muerte para ellos. Pero nosotros solo pensamos en sumar de 3, venimos de 2 empates contra la Real Sociedad B y contra el Barcelona B, 2 muy buenos empates, pero ahora hay que sumar de 3 para seguir en la parte alta de la clasificación, que es lo que buscamos de cara a este final de liga. O equipo atópase con forzas, a pesar da última semana que foi algo convulsa, cunha viaxe accidentada dende Barcelona. Tamén afectou a lesión do porteiro Diego García, para o que están buscando un reemplazo o máis axiña posible. Bueno, fue una semana pues difícil, sobre todo por el viaje de vuelta, pero bueno, es algo que no podemos controlar, no depende de nosotros. Y ya lo dije durante la semana, al final pues bueno, tuvimos una avería mecánica en el autobús, mejor que pasara eso que tener un accidente. Los jugadores lo afrontaron de la mejor manera posible, siempre con una sonrisa en la cara, incluso eran capaces de hacer bromas sobre la situación. Fue un viaje muy largo, llegamos aquí el lunes al mediodía y bueno, sí que el lunes y martes lo estuvieron libre y a partir del miércoles ya preparamos el informe del rival, el plan de partido de cara al partido de este domingo, de este sábado en Gabá contra el Cornellá y bueno, jueves y viernes exactamente lo mismo y entrenamos en Barbantes, en Hierba Natural, un poco ya pensando en el campo donde vamos a jugar mañana, de dimensiones muy reducidas, campo que no va a estar en buen estado y estamos preparados para lo que nos podamos encontrar mañana en Gabá.